Unha decena de detidos en Galicia nunha nova operación antidroga da Policía Nacional que se desenvolve a esta hora en ambas marxes da ría da Arousa. Os axentes están a practicar rexistros en Cambados, Sanxenxo, a Porra do Caramiñal, Ribeira e Outes. Fontes próximas á investigación confirman que o operativo está supostamente relacionado co gran alixo de 3.500 kilos de cocaína localizado hai 2 semanas na Pobra e que se saldou daquela con 3 detencións. De seguida ampliamos todos os detalles. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste mércores 24 de setembro, en que tamén estaremos en Ribadeo, na Mariña Lucense. Alí, a Garda Civil detivo un veciño dese mesmo municipio como presunto autor de 6 incendios en vehículos e varios roubos. Trátase dun mozo de 19 anos, o que sorprenderon en flagrante no momento en que lle estaba prendendo lume a un coche e trataba de levar varios obxetos do interior. A rápida intervención dos axentes evitou que as lapas se propagasen con consecuencias peores. Está todo queimado, os dos lados tamén tiñan algo de queimada a pintura. Tenía mucha ropa aquí de los niños, cosas personales, y aún y todo, pues el seguro se hace cargo, pero bueno, siempre es un choque y un disgusto muy grande, porque estás de vacaciones y te las han estropeado. Iremos en directo ata unha pequena aldea de Carballo que vivira con temor o asalto moi violento a un veciño na súa propia casa. A Garda Civil acaba de deter un dos asaltantes. Acontecera en maio en Sofán e a vítima ten 75 anos. Petáranlle na porta da casa, abriu para ver quen era e xa o abordaron 4 homes cunha pistola que o ataron de mans e de pés mentres lle remexían toda a casa para roubarlle todo canto tiña. Os veciños quedaran moi afectados polo acontecido. Rajaron o colchón, levantaron ou separaron as neveras, miraron dentro das neveras e os cartos, mira, os cartos que teño no bolsillo do pantalón e collei Dios. E o jollero está na mesita, as mans así hinchadísimas e negras, xa sin circulación. Santiago volve estar chea de estudantes tras comezar un novo curso universitario e entre o alumnado tamén hai moitos Erasmus. Son estudantes estranxeiros que elixen Galicia como lugar para seguirense formando. Só na USC hai uns 2.000 estudantes internacionais. Hoxe falamos con algúns deles para ver que buscan na Universidade do noso país e como lles está a resultar a experiencia. Yo soy Ali, soy del Líbano y he elegido Santiago porque es una ciudad de cultura y una ciudad tranquila y con ambiente de estudiar. Me llamo Hannah, soy de Inglaterra y he elegido estudiar aquí en Santiago de Compostela porque es una ciudad muy histórica, muy bonito. A Policía Nacional mantén a esta hora un operativo antidroga en marcha nas 2 beiras da ría da Arousa. Hai unha decena de detidos tras practicar rexistros en varios concellos do Salnés e da Barbanza. Que máis se sabe desta operación? Nuria, contanos. Sí, rexistros, Raúl, levados a cabo de maneira simultánea en distintas localidades da ría da Arousa e tamén de Murosnoia, como Cambados, Sanxenxo, Vilanova da Arousa, a Pobra do Caramiñal, Ribeira e tamén en Outes. Rexistros levados a cabo por axentes da Policía Nacional en colaboración coa DEA, Axencia Norteamericana de Loita contra o Narcotráfico. Puideronse ver axentes da Policía Nacional e tamén un helicóptero durante toda esta mañá e este mediodía en Cambados, na zona centro, e tamén aquí nas instalacións desta empresa localizada na aldea Tragove en Cambados, unha empresa que se dedica ao sector náutico, á reparación de barcos e tamén ao alugueiro de motos náuticas na zona de Sanxenxo. Puidemos ver hai cousa de media hora como marchaban daqui 3 furgóns policiais. Como ben dicía Raúl, hai xa 10 detidos presuntamente en relación con ese alixo de case 4.000 kilos de cocaína de hai 12 días na Pobra do Caramiñal. Ata o momento había 3 persoas detidas, 2 ecuatorianos e un colombiano que ingresaron na cadea tras prestar declaración á xuíza de Muros, que é a maxistrada que instrúe este caso. A Garda Civil detivo en Ribadeo un mozo de 19 anos que presuntamente lles prendeu lume a varios coches. Un deles quedou totalmente calcinado e os bombeiros evitaron que as lapas se propagasen a outro vehículo. Totalmente calcinado.
Así foi como quedou un coche que estaba estacionado do porto de Porcillán, en Ribadeo. O turismo pertencía a unha familia con menores que se aloxaba no hotel da antiga aduana, dende onde alertaron os servizos de emerxencias. Daquela acudiron os bombeiros de Barreiros que evitaron que as lapas se propagasen a outros 2 vehículos. Baixamos, por si se podía axudar en algo, ver si o afectado era algunha persona que se aloxaba ou non no hotel e tamén intentar avisar e dar aviso a toda a xente que está aloxada no hotel que suelen aparcar nesa mesma zona, pois a ver si teñan aí o coche e avisalos de que o movesen para que non houvese máis xente que se encontrase po día siguiente con unha sorpresa desagradable. Tenía mucha ropa aquí de los niños, cosas personales, y aún y todo, pues el seguro se hace cargo, pero bueno, siempre es un choque y un disgusto muy grande, porque estás de vacaciones y te las han estropeado. Está todo queimado, os dos lados tamén tiñan algo de queimada a pintura, dun lado da dereita e da izquierda. Minutos despois, na mesma noite, o presunto incendiario de 19 anos prendeulle lume a outro coche a escasos metros na rúa Amando Pérez. Pero os axentes da Garda Civil colleron na hallada cando trataba de roubar no seu interior. Houbo aquí outro incendio aquí preto e creemos que primeiro se orixinou este e logo que a mesma persoa foi a que prendeu lume ao outro vehículo. Repitiendo siempre la misma notación de quemar un coche. Yo ya no sé si las autoridades pueden hacer más, menos, entendemos todos que no está bien de la cabeza, pero claro, que si no está bien de la cabeza, pues que lo metan en algún sitio. Claro, no puede dedicarse a quemar los coches por todo Ribadeo. En total, o suposto autor dos feitos imputanlle 6 delitos de danos por incendio, 3 de furto e outro máis por danos nun escaparate. Prevese que o mozo detido, que xa tiña antecedentes, pase en breve a disposición da xustiza en Mondoñedo. Prisión para un veciño de Carballo presunto coautor dun delito de roubo con forza cometido en maio na parroquia de Sofán, cando ele e 3 persoas máis abordaron na súa vivenda un home de 75 anos, o que amordazaron e ataron de pés e mans. Máis de 4 meses despois, a Garda Civil conseguiu deter un deles, mentres continúa a busca do resto. Paula, como acolleron aí na aldea a noticia? Pois Raúl, este veciño da parroquia de San Salvador de Sofán non quixo falar para a cámara, pero sí que nos trasladou que non ten moita esperanza de que ese detido, que por certo cree que coñece, pase a prisión de xeito permanente. O que sabemos dese detido que é un varón de 53 anos e que foi interceptado pola Garda Civil cando se identificou o vehículo no que viaxaba, un vehículo co que tería chegado a este domicilio do concello coruñés de Carballo para perpetuar ese delito con outros 3 varóns. Os feitos, como ben indicaba Raúl, cometeronse fai 4 meses, o 13 de maio en concreto deste ano, cando este veciño de 75 anos lle petaron a porta 4 varóns que o abordaron ou amordazaron durante 1 hora de pés e mans e lle roubaron todo o ouro, as xoias e tamén o seu teléfono personal para que non puidese pedir auxilio. Dende aquela, o veciño ten incrementada a seguridade na súa casa. O colchón, levantaron ou separaron a nevera, miraron dentro das neveras e os cartos, mira, os cartos que teño no bolsillo do pantalón e collei Dios. E o jollero está na mesita e levado todo o que queirades. Un incendio no alboio dunha casa do lugar de Suigrexa en Moralla deulles un bo susto aos donos da propiedade e aos veciños da aldea. O fume e as lapas eran tan espectaculares que se vían dende varios puntos do lugar. O pendello gardaba uns 7.000 kilos de leña que hoxe son pasto das lapas. Foi pouco antes da medianoite do luns ao martes e foi grazas ao traballo dos propietarios da vivenda, de veciños e dun amplo dispositivo de emerxencias que hoxe o poden contar sen lamentar danos persoais e ante poucos danos materiais. Un cabalo que tiñan aquí no curral e nada, foron o típico pa a cama. Deitáronse todos e nada, pois miña prima estaba na habitación vendo a televisión e de repente marchou a luz. Entón extrañouse. E ao quedar a habitación toda escuras, veo o reflejo do lume, e entón xa saliron todos por fora, e foron cando viron isto todo en llamas. Chegamos aquí, o incendio tiñano máis ou menos controlados os propietarios da casa, nos fixemos un tendido cunha liña e empezamos a refriar. Controlamos hasta que chegaron os bombeiros e se fixeron el escargo da intervención. A intervención durou aproximadamente 2 horas, momento en que conseguiron arrefriar a zona. Foi un traballo exhausto porque a madeira, uns 7.000 kilos de leña, tiña moita carga térmica. A madeira que leva bastante traballo porque a carga térmica sobre todo estaba na parte de abaixo
do galpón. Complicounos bastante as labores de extinción, porque houve que remexer todo. Contános os sabedores da sorte que tiveron. O lume non chegou a este palleiro que estaba literalmente ao lado da leña. Tampouco se estendeu ao baixo da casa onde está a caldeira. Puideron tamén sacar o cabalo san e salvo. Si, por exemplo, a miña prima non se decatara deso, estuera dormindo, ao mellor chegaba aquí á casa. Sen coñecer aínda a orixe do lume, todo queda nun susto que tardarán en esquecer e que únicamente os obrigará a cambiar o pendello e a limpar esta parede. Imos agora ata a Coruña. Alí no Peirao de Oza os mariñeiros levan tempo denunciando roubos de xeito continuo, Reyes. Si, un dos últimos roubos foi hai uns días nesta zona do Peirao de Oza. Falamos co mariñeiro prexudicado e nos contou que a el lle levaron 12 nasas de pesca. Interpuxo a correspondente denuncia perante a Garda Civil e os axentes, coas súas indagacións, lograron localizar os presuntos autores. Trátase de 2 persoas que xa están a ser investigadas por un delito de furto, pero que a máis localizaron tamén todo o material roubado que xa foi devolto ao dono. Aí tes a prueba do delito. Rouban nasa, rouban rede, rouban de todo. É Javier, a vítima dun dos últimos asaltos neste Peirao de Oza. A el roubáronlle 12 nasas de pesca. Non é el que llegaron, picaron, iba a metelas para bordo, xa cheguei de segundo. O vela desfeita, Javier foi á Garda Civil a denunciar os feitos. Os axentes, tras unha investigación, lograron chegar aos 2 responsables da subtracción. Arestora están investigados por un delito de furto. Pola súa banda, Javier xa puido recuperar o seu material, malia que está inservible. No Porto contan que este non foi un caso illado. Gente que viene de afuera no se le ve, porque mayormente lo cogen cuando tú sales a trabajar. Digamos, a nosotros nos cogieron ahí cosas porque nosotros estuvimos en el mar y cuando vuelves ya no encuentras nada. Te van controlando, te van vigilando y así es la manera que cogen. Ayer me dice un compañero que lle levaran 30 aparellos. Non sabía cando, pero foi a poñer a denuncia. Y aparte de las cosas materiales, se pierden también productos, porque aquí roban marisco, roban todo lo que uno viene trayendo, viene juntando, pues llegas aquí y no encuentras nada. Y eso afecta mucho en la producción de la semana. Con esta situación, exixen un control máis rigoroso sobre as persoas que teñen intención de entrar neste Peirao. Ahí en la puerta de entrada pues te exigen el DNI, te exigen todo, pero no a todos. Otros miran, pasan y no dicen nada. Y a los que siempre trabajan aquí, pues a ellos los controlan más. Pero hai policía portuaria, máis Guardia Civil. Andan seguido. Nadie ve nada. Queren que se incrementen as medidas de vixilancia porque, segundo aseguran, as perdas que teñen por mor dos roubos son cuantiosas. Persecución de película en Silleda. Unha condutora seguiu durante varios kilómetros un camión que lle dera un golpe ao seu coche. Unha vez detidos, o choque xa non foi só entre coches. Todo empezou aparentemente sen mala fe, pero evolucionou tirando a mal. O camión golpeou o coche da muller mentres estaba estacionado. Viña de coller a nena do colexio e sorte que xa estaban dentro. O camionero seguiu o camiño e a muller arrancou detrás. Empezou suave, facendo luces, pero en vista do pouco éxito, acelerou os sinais e tentoulle para obrigalo a reducir a velocidade. Non o conseguiu. O vehículo pesado volveu a adiantar, segundo ela destacou na denuncia na Garda Civil, en liña continua e antes dunha curva. A persecución tensouse. A muller pediulle axuda ao marido que traballa nesa mesma estrada, a que vai de Silleda a Ourense e que se incorporou ao seguimento. Entre os dous conseguiron que o camión se botara á dereita antes de entrar na ponte e daquela houve un xiro de guión. O que era un simple incidente de tráfico pasou a tirapuxa e camioneiro e marido da afectada chegaron ás mans. Fora de cámara, por orde do seu abogado, o home conta que o camioneiro de Constitución Forte se botou contra el con intención de agredilo, pero que acabou mancado. Ambas partes acabaron no centro de saúde con parte de lesións do camioneiro e crise da ansiedade da muller, e despois no cuartel, con denuncias cruzadas dun para o outro. A investigación determinará quen pegou primeiro e con peor intención.
podemos nos erguer a 6-7 grados, como era o caso hoxe, e pola tarde cadar os 27. Entonces, eso para o corpo é un choque térmico moi importante que pon a proba as nosas defensas, e sobre todo cuidar moito a alimentación, non? Atendendo pois a vitamina C, o zinc, e tendo sobre todo consumindo os alimentos de tempada que veñen. A natureza é moi sabia, non? E xa nos aporta todo aquilo que o noso corpo debe consumir nestas épocas para reforzar todo o que é o sistema inmune. A vendima aínda non rematou no Ribeiro, pero os viticultores xa avanzan que a deste ano vai ser unha colleita de calidade excelente. Moi boa calidade, pero menor cantidade. Ata un 30% menos, calculan. Unha primavera chuviosa e o tempo seco e caloroso deste verán son os responsables da merma. Con todo, o balance da vendima polo de agora está resultando moi satisfactorio, sobre todo pola boa calidade que agardan para este ano. A ver, alá polo mes de maio choveu, foi máis moi complicado, e houve un ataque de mildeu importante no viñedo. Aí, pola tipoloxía de viñedo que temos no Ribeiro, sobre todo o viñedo antigo, sempre sabemos que hai pérdida, hai xente que perde unha parte importante da colleita, e despois a parte non esperada da sequía tremenda que tuvemos durante todo o brao. Os investigadores constatan a presenza de rorcuais en augas das Rías Baixas. Este verán os avistamentos destas baleas producíronse máis lonxe da costa, pero na campaña realizada polo Oceanográfico de Vigo rexistraron 63 exemplares. O obxectivo é coñecer e protexer mellor estes grandes cetáceos que sorprenden os que teñen a sorte de avistalos. É o segundo animal máis grande do planeta e algunhas poboacións nadan fronte ás costas de Galicia. Aínda que un pouquiño máis afastados este verán, os científicos constataron a presenza de 63 rorcuais comúns por fora das Rías Baixas. También se han visto menos, posiblemente porque han venido una serie de temporales en esta época y eso ha hecho que se alejasen posiblemente de la costa o ya se comenzasen su migración. Porén, nos últimos anos é frecuente poder avistar este tipo de baleas en Galicia. Non só os investigadores, tamén moitos patróns de pesca ou as tripulacións e pasaxeiros de barcos como os que viaxan ás Illas Cíes. Un pouco máis lonxe, non é como os golfiños que se achegan moitísimo, especialmente nas rutas que van dende Vigo a Ons e dende Sanxenxo, Portonovo ás Illas Cíes, porque ao ser un pouquiño máis mar aberto, pois temos máis esa posibilidade de poder ver esos cetáceos. Os nosos pasaxeiros teñen a posibilidade pois de disfrutar xa non só da ruta e do mar e da natureza, senón tamén desta maravillosa fauna mariña que temos nas rías. Como van guías a bordos, que están tamén formados en bioloxía e demais, pois aproveitan a viaxe para poder explicarlle un poquinho máis e, a xeite disfrutado moitísimo. Os investigadores pensan que estas poboacións de rorcuais poderían proceder do Mediterráneo e da Bahía de Vizcaya. Lo que se ha visto también en los últimos años es que la subpoblación del Mediterráneo no se encuentra fija todo el año y se ha visto que han llegado a las costas gallegas. El grupo que se alimenta en la zona de la Bahía de Vizcaya, que es los mismos que tenemos aquí frente a las costas gallegas, y posiblemente aquí confluyan esas dos poblaciones. Mais aló da incrible experiencia de avistar estes cetáceos, a campaña dos investigadores do Oceanográfico identificou 35 exemplares, mostras que permitirán avanzar no coñecemento das poboacións cun obxectivo, poder protexelas. Este curso, a Universidade de Santiago acolle preto de 2.000 estudantes estranxeiros. Moitos deles son alumnos do programa Erasmus Plus, que elixen Galicia para vivir unha experiencia académica e vital única. O patrimonio, a calidade da ensinanza e o ambiente universitario son para eles os principais atractivos. Siria. Si cada ano a USC recibe centos de estudantes internacionais aos que presta apoio en oficinas como esta. Veñen dispostos a aproveitar o máximo a experiencia a nivel académico nunha das universidades máis antigas de Europa, pero tamén a nivel persoal, poñéndose en contacto co estilo de vida universitario de Galicia. Semella que esta aventura é moi satisfactoria, xa que 9 de cada 10 estudantes estranxeiros aseguran que repetirían a súa experiencia na Universidade de Santiago. Me llamo Hannah, soy de Inglaterra y he elegido estudiar aquí en Santiago de Compostela porque es una ciudad muy histórica, muy bonito. Yo soy Ali, soy del Líbano y he elegido Santiago porque es una ciudad de cultura y una ciudad tranquila y con ambiente de estudiar.
E así, ata 2.000 estudantes como eles escollen a USC para completar a súa formación universitaria. Eles estudan filoloxía, que o tema dos idiomas, lonxe de ser unha dificultade, é o principal aliciente. Estudio francés y español y portugués y galego. Grazas o graciñas, algo así. Eso es lo que estoy pillando ahora, estos días. Tengo otras palabras, pero no recuerdo. Pero sí, voy pillando palabras de galego. Me gusta ese idioma también, me gustó. Chegaron en setembro e tiveron as súas dificultades para topar aloxamento. Estaba mandando mensajes a todos los pisos que me interesaban en Idealista, pero... Solo querer alojamiento por 5 meses es un poco difícil. Me costó un poquito, pero sí, al final he podido conseguirlo. Xa instalados en pisos compartidos, o reto agora é adaptarse a un tipo de ensinanza, unha cultura, un clima e unha comida diferentes. He probado un poquito de pulpo del plato de una de mis compañeras. Y el clima así está perfecta para mí. Yo prefiero la lluvia. Y más que eso, la gente aquí muy, muy amable. Hasta en la universidad me han recibido súper bien. Apoiados polas oficinas de proxección e mobilidade internacional da USC, Hanna e Ali están a ter un bo arranque do curso. E semella que non son os únicos, porque case a metade dos estudantes estranxeiros que chegan aquí fano por recomendación dos que xa viviron antes unha experiencia que aseguran deixa pegada pro resto da vida. Coa chegada do outono e a friaxe, o noso sistema inmunitario reséntese, pero hai formas de reforzar as nosas defensas para afastar os típicos arrefriados e o cansazo. Bea, contanos. Sí, cos cambios de estación son moitos os que acoden a farmacias como esta buscando complementos vitamínicos que lles permitan recuperar a enerxía, pero segundo os médicos, se non hai ningunha carencia en concreto, chega con unha alimentación variada, rica sobre todo en produtos con vitamina C e zinc. Para poder reforzar as defensas tamén é importante facer exercicio e coidar o sono para que o noso corpo este preparado fronte ao frío. Co outono regresa a roupa de abrigo e tamén os panos. Que empezas que se a nariz que se empeza a facer agordiente, catarros e tos, e iso dá feito. Notas como menos forza, estás máis canso. Podemos erguer a 6-7 grados, como era o caso hoxe, e pola tarde cadar os 27. Entonces, eso para o corpo é un choque térmico moi importante que pon a proba as nosas defensas. Para reforzalas hai quen opta por suplementos vitamínicos. Bueno, la gente quiere subirse un poquito las defensas y pues estamos dando un poquito de jalea real o complementos que tengan vitamina C, zinc. La gente debería también medirse un poco la vitamina D, que también está muy relacionada con el sistema inmune. Jalea real, sempre. Unhas cápsulas de jalea real e un pouquiño de omega 3. Pero os médicos insisten en que o máis importante é coidar a alimentación. Entendendo pois a vitamina C, o zinc, e tendo sobre todo consumindo os alimentos de tempada que veñen. A natureza moi sabia, non e xa nos aporta todo aquilo que o noso corpo debe consumir nestas épocas para reforzar todo o que é o sistema inmune. Si tomamos máis vitamina C, zumos de laranxa. Eu tomo unha naranxa e un kibe. Mel con limón. Está moi bo, dicen que é moi bo para a garganta. Remedios caseiros que nos axudan a combater as consecuencias da friaxe. Importante tamén manter ben hidratado o corpo, sobre todo con alimentos quentes. Sopas, caldo... Bueno, estes días xa tomei cousas quentes. Vestirse de forma axeitada para regular a temperatura. Mira capas, cando fai calor quitar, non estar aí con el aguantando, porque despois aí é cando veñen as gripes, creo. O sudar en frío, eso non é bo. E facer exercicio. É moi necesario. O exercicio é o máis importante. Para que o noso sistema inmune non note esa falta de vitaminas e de minerais que son moi importantes para elo, non? E o exercicio mantenxa non só, porque non é o que vemos, non é o corpo, senón a repercusión que ten a nosa mente. Importante tamén coidar o descanso, consellos fundamentais para que o noso corpo sexa quen de combater o frío. Na era do comercio digital, os mercados semanais resisten en Galicia con clientela fixa. En localidades como a coruñesa de Ordes, a veciñanza cítase na Praza do Campo da Feira cada mércores. Máis de 200 localidades galegas celebran unha feira ou mercado semanal. En Ordes fano os mércores. Aquí un cento de tendeiros ofertan os seus produtos. Hoxe son maioría os postos de roupa e calzado, pero hai case de todo. Non hai boinas. Un ano buscando unha boina. Algo tan galego e non hai boinas.
Case todos os miércoles vimos, sí. Vimos máis ben para salir da casa, dar unha volta, tomar un pulpo, tomar uns churros e chocolate. Como estou cerca, veño todo sempre dar unha volta. O único que chove moito, veño sempre. Sí. Non compro moito, pero veño fazer compañía, agora veño tomar un café que saio para tomar. Hoy o mercado, eu considero que está un pouco flojo, Unhas semanas máis frouxas que outras, o certo é que os mercados resisten e con clientela fixa nun momento no que a facturación do comercio online segue medrando. Hay que ajustarse al sistema, si no te pones al día, yo le digo siempre a la gente, nosotros tenemos página web online, estamos en Coruña, Instagram, Facebook, yo tengo buena clientela, gracias a Dios no tengo quejas en todo, ya hace 20 años que estamos con esto y lo llevamos. Segundo datos recentes, máis da metade dos galegos fan compras por internet, pero as feiras cumpren tamén unha función social. Na aldea agora andas a aldea toda e non ves a ninguén. Como non tocas un timbre, non aparece ninguén. Entón veño aquí ao mercadillo e encontro con veciños. Non creo que a xente se dedique moito a comprar por internet. Ademais, isto é ao mesmo tempo social. Intercambio, verse, tal, salúdanse. Sempre o enxeño e as ofertas poden tirar das vendas. El glelo se los voy a traer a ustedes, compran la flor y van a llevar un glelo de regalo. Actualizarse, ¿me entiendes?